Moi boas tardes, queremos darles a benvida a este acto no nome de Amnistía Internacional Galicia. Agradecerles a súa presenza e desexar que les resulta agradable compartir connosco esta velada. Agradecer tamén a todas as persoas que, por súa colaboración desinteresada, fan posible este acto, tanto aos particulares como aos responsables da sala que nos acolle. Esta noite ofrecemos un acto no que recordamos a Declaración Universal de Dereitos do Home, que foi proclamada polas Nacións Unidas tal día como hoxe no ano 1948. Tamén queremos que celebren connosco o 50 aniversario de Amnistía Internacional. Pasaron xa moitos anos, pero moitas persoas do mundo vense negadas de dereitos civis, políticos, económicos, sociais ou culturais. A Amnistía Internacional é un movimento global de case 3 millóns de simpatizantes, socios e activistas repartidos en máis de 150 países e que nos mobilizamos para tratar de frear os abusos que se cometen en contra dos dereitos humanos e que loita para que as persoas disfruten dos dereitos consagrados na Declaración Universal de Dereitos Humanos. A Amnistía Internacional é independente de todo goberno, ideoloxía política, interese económico ou religión e só se financia coas achegas dos socios e simpatizantes. Tentaremos misturar a sensibilidade polos dereitos do home e a lembranza de que nestes tempos ven como desarrebatan algúns destes dereitos. Coa literatura e a música que equilibren coa súa maxia a desazón da nosa alma. Para conducir o acto, contamos coa presenza de Manolo Fraga, con quen vos deixamos de seguida e lle agradecemos enormemente, xa que en realidade é o alma mater deste acto. Gracias a todos. Buenas tardes. Marga e Toni abriron en nome de Amnistía Internacional este evento, este acto, este acontecemento casi diría que familiar polas caras que estamos e polas caras que vexo aquí no auditorio. Así que, boas tardes, como digo, e grazas a todos por dar calor a este acto conmemorativo e testemunhal, especialmente os nosos convidados, o escritor Suso de Toro, a xornalista Susana López Carbia e o director de orquestra Maximino Zumalada. Durante unha horiña colmada, imos combinar a reflexión e o compromiso co gusto pola palabra falada e a música interpretada. A Amnistía Internacional analiza, estuda casos concretos, promove que se escriban cartas e emprende accións para pedir que se respecten, protexan e se fagan efectivos os dereitos das persoas. Ao facelo, mostra a súa solidariedade con quen sofren abusos e tenta que se produzan cambios reais na vida desas persoas. Cada ano, centos de miles de persoas celebran o 10 de decembro, Día Internacional dos Dereitos Humanos, asistindo a eventos organizados por Amnistía en todo o mundo. Moitas delas, ata en 50 países, participan no maratón de envío de cartas en relación a 3 casos paradigmáticos elixidos por Amnistía Internacional. Son casos de persoas que sofren a vulneración da súa liberdade de expresión. Estas accións procuran que non se esquezan estes casos de persoas con nome e apelido que padecen algún tipo de violación dos seus dereitos ao tempo que se fai presión para cambiar a súa situación. E sen máis, pasamos a relatar o primeiro caso que ten que ver co campo penitenciario para presos políticos de Yodok en Corea do Norte. Aproximadamente 50.000 homes, mulleres e nenos están encarcerados actualmente no campo penitenciario para presos políticos de Yodok. É un dos 6 campos penitenciarios que se coñecen no país e calcúlase que alrededor de 200.000 presos políticos e máis as súas familias están encarcerados sen xuízo ou logo de procesos inxustos. Os internos, incluídos os nenos, son torturados e obrigados a traballar en condicións perigosas. Debido aos traballos forzados, mala alimentación, malleiras, insuficiente atención médica, os presos sofren enfermidades crónicas e moitos morren na cadea
ou pouco despois de quedaren en liberdade. Maximino Zumalave vai ler os artigos correspondentes á Declaración Universal de Dereitos Humanos. O artigo 5 da Declaración Universal de Dereitos Humanos di así: ninguén será sometido a torturas nin a penas ou tratos cruéis, inhumanos ou degradantes. E o artigo 8 di así: toda persoa ten dereito a un recurso efectivo diante dos tribunais nacionais competentes que ampare ante actos que violen os seus dereitos fundamentais recoñecidos pola Constitución ou pola lei. E agora Xus de Toro vai ler un texto elixido por él ad hoc relacionado con este caso. Está escrito por unha persoa que foi presa, que viviu bastantes anos preso, con unha sorte incerta, e que viviu nunha época tamén na que a liberdade de expresión, o medo polo orixe, o medo pola raza, a persecución polas ideas, no tempo da Inquisición, era algo real, era algo que era unha espada sobre os escritores e sobre as persoas, sobre os particulares. Nunha época na que a pureza de sangue era unha ameaza realmente para moitas persoas. Tiña dous apelidos galegos, era de Cervantes e máis de Saavedra, chamábase Miguel, probablemente xudeo, probablemente tamén galego, condicións todas que o facían unha persoa complexa, unha persoa singular, sen dúbida, con orixes escuros, estigmatizados en parte, é unha persoa que padeceu cadea en Arxelia, que tamén coñeceu que era tamén a liberdade con posterioridade, e escribiu nun libro bizarro, un libro disparatado, con un personaxe que leva a liberdade de un modo desmedido ata os límites e máis alá, pero que por medio serviulle a esta liberdade absoluta, este personaxe estrafalario, esta historia disparatada, serviu a Cervantes para falar con gran liberdade de todo o que a ele interesaba, e en distintos momentos do Quijote falou sobre a liberdade. Dixo así: gracias sean dadas a Dios, dijo el cautivo, por tantas mercedes como le hizo, porque no hay en la tierra, conforme a mi parecer, contento que se iguale a alcanzar la libertad perdida. Isto dio un cautivo liberado por él, por Don Quijote. En outro momento, sentencia Don Quijote: la libertad, Sancho, es uno de los más preciosos dones que a los hombres dieron los cielos. Con ella no pueden igualarse los tesoros que encierra la tierra ni el mar encubre. Por la libertad, así como por la honra, se puede y debe aventurar la vida, y por el contrario, el cautiverio es el mayor mal que puede venir a los hombres. Gracias, Suso. Vamos pasar agora a música. Soncello, Sonchelo, é o nome da Asociación de Violonchelistas de Galicia, que se fundou recentemente co fin de estender o coñecemento e mesmo a paixón por este instrumento musical. Sonchelo tamén está hoxe aquí, coa presenza de Amaya Garrido e da Xiel Morales, aos que escoitamos de seguido na peza titulada Dúo de Gabrieli.